Pontevedra acollerá un ano máis o campus de fútbol Denis Suárez, unha cita que se celebrará na Boa Vila do 2 ao 7 de xullo no campo de fútbol da Xunqueira. Neste evento estará presente un deses días o propio centrocampista do Fútbol Club Barcelona, unha cita que terá como fin achegar a estas pequenas e pequenos a este deporte dunha maneira máis profesional. Bueno, o obxectivo que temos, hai moitos obxectivos, non? Pero tanto deportivo, dentro dos obxectivos deportivos, é que os rapaces pois poidan entrenar, tomar contacto con varias formas de metodologías de entrenamientos, vale? Aínda que é unha actividade lúdico-deportiva especializada en fútbol. Entón, vamos a darlle moita importancia ao que é a tarefa propia do que é o fútbol, vale? Por outro lado, un obxectivo importante é a aproximación dos rapaces a Denis, a figura de Denis. Denis Suárez amosouse esta mañá encantado de formar parte dunha cita destas características, xa que dixo que el tamén participaba cando era pequeno en campus así. Pues simplemente eso, que yo cuando visite el campus pues entrenaré como un niño más conjunto con ellos, como ya hice el año pasado cuando vine aquí y visité los campus también de Salceda y de Sanxenxo, que se hizo el año pasado allí, y nada, simplemente pues disfrutar con los niños y que los niños pues durante el verano pues tengan algo donde pasar el rato, donde divertirse y al mismo tiempo pues aprender. Un campus que se celebrará en Pontevedra do 2 ao 7 de xullo, en Vigo na seguinte semana e en Salceda de Caselas, de onde é Denis Suárez, terá lugar paralelamente. Unha cita destinada a pequenos e pequenas de 4 a 14 anos. O custe deste campus é de 180 euros, con rebaixa na tarifa de 20 euros pro segundo irmán. Toda a información e tamén a inscripción en www.campusdenisuarez.com.